Benvidos e benvidas a outra conversa máis do Orgullo Galego. Esta é xa, se non me equivoco, a cuarta conversa destas cuartas xornadas en Troido. Sabedes que nestas últimas 2 semanas tivemos coñecendo máis sobre os currumiños de Mos, que é esa nova figura que veñen de recuperar. Tivemos tamén connosco o entroido de Aguas Santas, un entroido de Cotobade que vai a saír, se non me equivoco, 60 anos despois. Esta última conversa que tivemos foi con unha sobrino do entroido de Laza, Peliqueira, que nos estivo falando un pouco sobre entroido, muller e tradición. Foi unha conversa que, bueno, foi un rotundo éxito que eu recomendo. Todas estas conversas, como sempre digo, as anteriores xornadas en Troido, tedelas subidas na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox, no Spotify, e aí vades a poder atopar todo. Tamén vades a poder atopar as conversas que temos sobre mitoloxía, historia, lendas, lingua, natureza, deporte, música, etc. Máis de 125 conversas que, bueno, seguimos nutrindo cada vez con máis como é esta. Esta, como digo, é a cuarta xornada, a cuarta charla destas xornadas en Troido. Esta semana teremos connosco tamén os farrumecos e Sobradelo. Vamos a ter connosco tamén se non me equivoco, os xoves, ás 8:30, a Anxo Rosales, antropólogo, para falarnos sobre o carácter simbólico e ritual do porco no Entroido. E o día antes, o mércores, 19 á mesma hora, estará connosco Rochi para falar dos farrumecos e Sobradelo. E xa a semana que ven remataremos este ciclo de conversas con Felipe Castro para falar sobre o Oso de Salcedo, orixe e significado desta mascarada. Pero hoxe, nesta cuarta charla, vamos a falar sobre o entroido do Courel, ou os entroidos do Courel, xa coñeceredes un poquinho máis pois o que é, en que consiste, etc. Un entroido que tamén, se non me equivoco, está en recuperación e que, bueno, no século pasado foi un entroido moi vivo, non? Nesta zona. Temos connosco a Xesús Afonso Parada, veciño do Courel, que vai ser a persoa encargada pois, de poder transmitirnos todo o que xira alrededor deste entroido, e a quen tamén, pero, bueno, se queredes facer algunha pregunta, algunha reflexión, etc., podedes deixar no chat.
Entón, vamos a darlle paso e vamos comezar con esta conversa. Moi boas. Moi boas noites. Bueno, Escoitaseme ben? perfectamente, Vale, perfectamente. grazas. En primeiro lugar, bueno, darche a benvida a estas conversas de Orgullo Galego e, bueno, e agradecer antes de nada tamén pois que poidades dedicar o voso tempo pois para contarnos máis sobre este entroido. Vamos a ver. Bueno, vexo que xa está aí a xente polo chat. Non sei se me escoitan. Ti, Xesús, escóitasme, verdade? Sí, perfectamente. Bueno, vamos a comezar con esta conversa, entón. E nada, vamos comezar un pouquiño. A primeira pregunta que teño é que, bueno, nos últimos anos, non? Vimos que iniciastes un proceso de recuperación, podemos dicir, do voso entroido, non? Entón, a pregunta, para comezar, son dúas preguntas nunha. Cando desapareceu o entroido do Courel e cales foron os motivos, non? Bueno, en primeiro lugar, o entroido tradicional, ese principiou a recuar cara aos anos 70 do pasado século. Agás na aldea de Miraz, que aguantou un pouco máis ata ben entrados anos 90. Pero na meirande parte das outras aldeas principiou a recuar polos anos 70. Isto foi debido ao avellantamento da poboación, por unha parte, e por outra, a emigración. As aldeas foran quedando baleiras e sen xente non se pode facer estas cousas. Bueno, isto pregunto porque non sei se aí sucedeu nalgúns entroidos sí, noutros non. Realmente o factor fundamental foi bueno, a emigración, non? Pero entendo que no período da dictadura non houbo presións, non, enriba da xente para non celebralo, ou non está documentado eso. Sí, houbo presións, o que pasa que a xente sempre continuou a celebralo, aínda que estivese prohibido, con limitacións, con certo medo, pero o entroido sempre estivo aí presente. E un pouco, que é o que lembra a xente maior de como se celebraba o entroido na zona? Pois a xente maior o que máis lembra é ese entroido espontáneo, natural, vivo, un entroido do pobo, feito polo pobo e para o pobo. E tamén ese carácter máxico protector que o entroido sempre tivo nesta terra. Aquí decíase que se non se corría o entroido, que non nacíamos nabos, algo importantísimo para unha sociedade daquela, basicamente agrícola e gandeira. Hoxe xa non é así, pero naquelas datas pois era unha cousa importantísima que houbese nabos no inverno para poder sobrevivir o gando e moitas veces tamén a xente. E, bueno, tamén o magnetismo, a forza telúrica que este entroido transmitía e tamén tiña un componente importantísimo de denuncia social contra os abusos que o pobo sufría de cote. E tamén, bueno, isto é unha pregunta que me viña agora mentres estabas a falar. Aí no Courel, porque claro, dependendo un pouco da zona do país, pois a xente chamalle entroido, antroido, entrudio, quero dicir, no Courel, que ti coñeces, a denominación tradicional é entroido ou había outra variante? Entroido, e tamén se dicía as carantoñas, As carantoñas. cunha especie de sinestesia que se decía, pois, bueno, é o día das carantoñas, porque era o día do entroido. Claro. E tamén é un pouco falando de, bueno, como xordeu, digamos, este proceso de recuperación, non? Como está desorganizalo, porque xa dende hai uns anos bueno, estades a celebrar o entroido no Courel, entón non sei se nos podes contar, pois, como xordeu, en que ano, etcétera. Vamos a ver, o entroido tradicional xordeu dunha idea que tivo a AMPA
do CPI, poeta Uxío Novoneira, de Sabane de Caurel, que no ano 2019 se puxo mans á obra. Despois, para o ano seguinte, o ano da pandemia, o 2020, pois xa se xuntou un grupo de veciñas e veciños do Caurel que decidiran pois xuntar as forzas e botar a andar este entroido tradicional. Xa se foi polas aldeas, xa se fixo recollidas coa xente maior, polas aldeas, e xa empezou a tomar forma e corpo pois todo isto. Por suposto que houbo celebracións anteriores ao 2019, pero non tiñan un enfoque holístico como ten este entroido tradicional. Eran cousas que se centraban máis ben na parte lúdica que ten o entroido, pero así, o entroido tradicional xurdiu con esta idea da AMPA no ano 2019. E como está a ser a acollida da xente, digamos, a este entroido, a este proceso de recuperación, non? Porque tamén, enlazado con isto, o Courel tamén, pois, xa dende hai anos que vive ese proceso de despoboación, non? Entón, bueno, como inflúe todo isto e como está sendo a acollida? A acollida está sendo moi boa, boísima, porque a xente participa deste rexurdimento do entroido, que deso se trata, de poder participar, de poder dicir estamos aquí, estamos vivos, aínda o Caurel existen as tradicións, os nosos ritos, levar un pouco de ilusión e esperanza e ledicia polas aldeas, e a xente maior, pois obviamente, encántalle que se recuperen estas cousas. E tamén isto inflúe sobre o despoboamento porque moitos dos emigrantes que están fora, pois achéganse a velo, porque é algo que levaba anos sin producirse, e encántalles volver aí á súa aldea, ver que se celebran as cousas como se celebraban en tempos. No proceso de recuperación, cando fostes documentar, falar coa xente maior, un pouco, quero dicir, non sei se ti fixestes parte e de facer parte, que vos contaba a xente, digamos? Bueno, pois a xente o que máis conta é como se celebraba na súa aldea cando eles estaban en plena mocidade, as figuras que había do entroido na súa aldea, que poden cambiar un pouco dunhas aldeas a outras. Hai un patrón básico, pero tamén hai unhas que son un pouco diferentes, sobre todo na aldea de Romeor, que é onde maior diferencias atopamos co resto. Entón a xente o que contaba era como vivían eles o entroido. Incluso os xogos facían descripción tamén de como iban vestidas as diversas figuras deste entroido. E tamén, quero dicir, existe documentación, pois de anos atrás, libros, etcétera, que fale ou que documente o entroido do Courel? Bueno, documentos gráficos pode que quede algún polas casas, de atoparse sería dun valor incalculable, porque isto é algo impagable. Pero claro, non tanto hai varias referencias, amplas referencias, mellor dito, na tradición oral. Ao fío disto, pois, dicirche que todos os anos se fixeran recollidas para evitar que se perda todo isto, dende que se recuperou a raíz desta idea da AMPA, pois todos os anos se fixo unha recollida falando ca xente maior, achegándose ás aldeas, ver como funcionaba o entroido tempo atrás, e grazas a iso, pois foise adiantando moito. Queda moito traballo por facer, obviamente, pero estamos no camiño. Claro, ese é o camiño, supoño que claro, tamén pois moita xente falecería, e igual eso, claro, lóxicamente inflúe, non, neses procesos de recuperación, pero, bueno, realmente é un paso, e non sei, quero dicir, toda esa información que se recolle,
Tédela, bueno, guardada ou tes algún arquivo ou como facedes con iso? Sí, a ver, en primeiro lugar, os autores locais nas súas obras, varios deles, pois xa fixeran referencia ao Entroido. Ás veces, sin afondar moito, porque eran obras que non podían afondar solamente nesa temática, que eran obras xerais. Eso por unha parte. Por outra, pois, na revista digital que, bueno, agora está na rede, en tempos era impresa, pero agora tamén está na rede, a revista Candea, no número 3, editada pola Asociación Sociocultural Fonte do Milagro. Hai un artigo interesantísimo e moi completo da autora Vázquez Saavedra Mercedes, Facedes. onde fixo unha recollida moi boa de moitísimas aldeas de como era este entroido tradicional. E despois na web da Asociación Sociocultural Buraca das Grellas aí hai unha recollida inxente de información valiosísima, recollida todos estes anos, falando ca xente maior. Bueno, tamén está previsto editar un anuario digital en formato PPT, que, bueno, recollerá todas estas actividades que se van facendo e a información que vaya xurdindo. Mira, comentaban por aquí no chat Carantoñas co Nadal, claro, eu quería preguntar, citabas antes as carantoñas, se non me equivoco, no Nadal unha das figuras que saen, non, é a carantoña. Eu non sei se todo isto está ligado co Entroido ou é unha pregunta que me viu agora á cabeza. Hai certas semellanzas entre o que eran os cantar de reis que se producían no Nadal co Entroido tradicional. Esa forma que tiñan de ir polas casas, efectivamente, cas carantoñas, cantando, nos casos os reis, ou Nadal, noutros casos, pois era o Entroido. Hai unha semellanza moi importante. En canto ás carantoñas, as máscaras, pois diferían incluso no vestiario, quizáis aí no cantar de reis levaban menos variedade, era unha cousa máis encorsetada, o Entroido era máis libre, cada un iba como aproveitando os materiais que había pola casa, os alimentos vegetais, teas de saco de pataca, teas de paraugas. No cantar de reis era un pouco máis centrado, e as cantigas, evidentemente, non tiñan o carácter satírico que podían ter no Entroido, porque aí era denuncia social tamén contra os abusos que o povo sufría. No Nadal non podía ser así. Aí, pois, louvábase a figura de todo xiraba arredor do nacemento e non se podía variar nin levar letras satíricas, por exemplo, ata certo punto eran semellantes, pero tamén había diferenzas. E entrando xa un pouco, pois, eso, na xente que nos está a escoitar que non coñece en que consiste o Entroido do Courel, vamos entrar pouquiño a pouco e vamos ir debullando, un pouco en que consistiría o Entroido do Courel e eso, con que ritos e figuras conta. Bueno, pois, como dixen antes, hai diferencias sustanciais dunhas aldeas a outras, especialmente nesta aldea de Romeor. Aí é onde máis diferencias podemos atopar. O fío disto por dicir que eran basicamente 3 días. O domingo, luns e martes. O domingo era o día da auga, que se celebraba pois guindando a auga uns a outros con baldes, pero tamén con uns aparellos que eran os tixoes. Eran unha especie de xiringas xigantescas feitas con a pola baleirada de sabugueiro e cunha cana dun paraugas vello e cun émbolo feito con estopas. Entón, aspiraban a auga con esas xiringas
e fichaban uns aos outros. Despois viño o luns, que era o día do tinto, da tinguidura, e pois refregando as mans húmidas pola boca dos fornos, polos potes, polos caldeiros, e logo había que pasarllas pola man, pola cara, pola roupa, o que se atopaba por diante, non? E o martes, o día do lume, era o día de queimar o entroido e a entroida, os mecos, como queiramos chamarlle, tamén era o día de guindarse lume mañizas de zarrelo, o zarrelo é unha gramínea silvestre, o mata cabras, a festuca indixesta, sobre todo na aldea de Villasivil, aí sí que se corría moito o entroido co zarrelo. Tamén en Miraz, e tamén as estopadas, que era a estopa do liño, pero sobre todo co tascón. O tascón era un subproduto que quedaba nos tascadeiros de traballar o liño, e, bueno, facíase como unha especie dunha mañiza pequeniña, anodada, un anedello que se lle poñía lume e se guindaba a xente que atopabas. E tamén se andaba cas fachas. As fachas eran os fachos feitos con palla, atados cuns lencellos, que agora non se puido aínda recuperar esa tradición, creo que este ano van a facer na aldea de Villamor. Non se pudo facer hasta ahora por varios motivos. A normativa en torno aos incendios tamén é un pouco máis estrita, e por outra parte non hai palla de centeo, porque a palla que se merca ben cortada, non serve para facer esas fachas que en tempos alumeaban os camiños e con elas se corría o entroido, e que eran, vamos, indispensables prácticamente en todas as aldeas, esa tradición das fachas. E logo, pois, noutras aldeas tamén se celebraba o domingo lardeiro, que é o domingo anterior ao domingo de entroido. Bueno, en canto ás figuras, pois temos o felo, que era a principal, o mochileiro, que se encargaba de guardar e transportar os donativos que a xente daba, que podían ser en especie ou en cartos. Temos tamén o xardoeiro, que portaba unha vasoira de acibro. Isto máis ben era nas aldeas da montaña, a parroquia de Noceda, e máis cara á montaña, porque é onde máis abonda o acibro. Claro. Estaba o tiseireiro, que portaba unhas gigantescas tesoiras de madeira e facía o aceno de cortar a xente. Na aldea esta de Romeor estábamos as señoritas, señoritos, a parella de maragatos tamén, na aldea de Meiraos os cinseiros, que eran os mozos da aldea, que portaban unha farraca con cinza nas mocas dos mallos de mallar nas airas, ese pau longo que se une ao pértago. E logo estaba a figura do demo na aldea de Villasivil, que era unha figura moi rechamante, que ademais daqui sí que conservamos referencias na tradición oral, que era un home maior que ia nu da cintura a cara arriba, e ca pel pintada con graxa e con carbón. Non é unha máscara propiamente dita, pero sí que coñecemos como era esa figura do demo. E logo estaban os entroidos, que eran dúas figuras, unha masculina e outra feminina, que se fabricaban antes e se colgaban, pois se penduraban nunha vara, nunha aira, diante da capela, nun lugar escollido xa de fai moitos anos, e había que queimalos o último día, o martes de entroido, á noite. Queimalo sempre dentro do termo da aldea, porque queimalo no termo doutra aldea era como unha provocación, algo que invitaba a guerra, que, bueno, facías a veces por rivalidades, pero, bueno, era como unha provocación. E logo tamén en canto ao animalario, porque o animalario aquí tamén era extenso, temos
En Vilamor, pois a solta do boi, da vaca ou do cabalo. Na aldea de O Carballal, a solta do castrón ou do baño, o oso en Meiraos, porque aquí sí que se representaba o oso tamén, era un home maior tamén, cun saco de capeleira, e portaba nas mans un madeiro, un choto, e a xente berráballe, oso oseiro, tira co madeiro que xa vou tras o regueiro. En lembranza dunha lenda que había aí de como o oso perseguira a un home que estaba dormindo ali no monte. E el zorregaba lapotes co madeiro os que atopaba por diante. E logo en Romeón, nese fin de festa, pois tamén había unha figura moi importante que era a solta do cuaño, unha mañiza de cuaño, ese subproduto que queda nas airas cando se fai a malla, composto por espigas, por pallas partidas, que non serve para facer un mollo, pois atábase de xeito cilíndrico, colocábase no bico dun prado, poñíaselle lume, o cuaño aceso baixaba polo prado abaixo, dando voltas, aba abaixo, ata o fondo onde o detían con unhas forcadas. É unha figura que para o fin de festa sempre está aí neste entroido do Caurel. E, bueno, non sei se me queda algunha cousa máis, son tantas que sintetizar o que é o entroido nesta terra nunhas poucas palabras é moi difícil. É que xusto estaba a pensalo, digo que realmente o entroido do Courel é que é moi rico, é moi, quero dicir, é moi diverso, non é un entroido amplísimo, que é, quero dicir, con moitas figuras, moitos ritos, moitas tradicións, non? Quero dicir, non é algo... Hai entroidos que, bueno, ten unha figura principal e un par de ritos e xa, pero realmente o do Courel é moi rico e diverso, non? Efectivamente. Ten unha riqueza incalculable. Isto non é algo que veña da hora, é un resumo de todo, de varios ritos que se foran amalgamando co que é o entroido. Claro. É unha mezcolanza de varios ritos, e sobre todo con ese carácter máxico protector que había que correr o entroido, porque senón non había boa colleita, e iso foi unha cousa importantísima nunha sociedade como era esta, basicamente agrícola e gandeira, aínda que hoxe xa non sexa así. Claro. E do que comentabas antes, por exemplo, a figura do oso mantense actualmente nesta recuperación? Bueno, é que a Meiraos non se pode vir todos os anos porque son 54 núcleos de poboación, se non lembro mal, porque se deran de alta novos núcleos que antes non estaban como tal. Entón, pois, hai que seguir repartindo uns anos a uns e outros anos a outros, porque é imposible visitar todas estas aldeas. A Meiraos veuse 3 veces, nunca se representou o oso en Meiraos, si se volve outra vez para o vindeiro ano, pois agardamos que se poida representar, porque era unha figura que, bueno, non é o oso de Salcedo, por exemplo, pero tiña o seu aquel, perdeuse na noite dos tempos esta figura, escoitamos falar dela a xente maior, sobre todo hai esa referencia de que levaba o saco de capeleira posto e que portaba nas mans un choto, que é un madeiro groso, co cal zorregaba lapotes as persoas que se atopaba por diante. Mentras os demais se berraban, pois así, co souseiro, tira co madeiro, que xa vou tras o regueiro. E isto viña a conto por esa lenda onde se falaba da presenza do oso.
E hai outras varias, algunhas delas xa se perderan porque cando se contan ás veces non se escriben, non se transcriben, co andar dos tempos lamentablemente foran perdéndose, pero a figura do oso na aldea de Meirao sempre estivo presente. Agardo que en vindeiras edicións se poda recuperar esta importantísima figura. Claro, porque realmente, ou sexa, agora, bueno, vades cada ano visitando diferentes núcleos, pero claro, na actualidade non contades coa xente suficiente como para poder diversificar e cada o grupo ir a uns núcleos distintos, claro. Claro, precisamente, porque os núcleos están afastados, as Claro, comunicacións ás veces tamén as estradas están en obras, non é unha comunicación tan fluida como debería ser, entón, pois, hai dificultade para visitar todas as aldeas no mesmo ano. En 3 días non se pode visitar todo o conxunto de aldeas deste concello, é imposible, aínda que claro. se estivese todo o día e parte da noite, sería imposible. Claro, claro. E todo isto, algo que me viña á mente agora, tedes pensado, pois igual nalgún momento poder deixalo documentado nun libro do Entroido? Sei que é moito traballo, non? Pero quero dicir, non sei se pensastes igual nalgún momento poder editar un libro que explique detalladamente o voso Entroido. Polo de agora non se pensaba niso, pero sí, estamos traballando nun anuario digital en formato PPT, aí non é un formato para de libro, non, pero, bueno, Sí, sería unha idea boa, sí, por que non? sí. De E xeito, varios autores escribiran sobre o Entroido. O que pasa que non foi unha publicación exclusiva sobre o Entroido. Tratábase claro, o Entroido nun capítulo máis. Sería unha boa idea, porque non é realizada pola veciñanza, non por claro. un nin por dous, senón polo conxunto de veciñas e veciños que están a traballar nesta recuperación do Entroido tradicional. Pois sí, totalmente. Mira, pregunta por aquí Úrsula, que disposición hai para saír do Courel co propio Entroido? Por exemplo, a festivais donde hai desfiles e mascaradas, como en Portugal ou noutros sitios, sí, realmente tedes Bo disposición. Sí, bueno, o ano pasado foise ao concello berciano de Oencia, porque así o pediu a veciñanza. Non foi tampouco unha iniciativa da xente de aquí, da veciñanza de Caurel, foi do propio municipio de Oencia que se puxo en contacto con nós porque lles gustara moito o que viran aquí nas fotos, nos vídeos, nos documentos gráficos aos cales eles tiñan acceso. Este ano, pois, tamén o pediron que o día 8 de marzo, porque ali celébrase o sábado seguinte ao que lle correspondería, porque din que se o celebran o día que toca, que como hai en tantos lugares que non iría ninguén. Entón, este ano pedirono expresamente que se vai ali, ali teñen tamén os seus propios ritos, como é a pisa dos hortos, por exemplo, que en realidade non son os hortos, son as airas, que só se foron transformando en hortos, polo abandono das mallas e de todo o proceso de cultivo do centeo. E, bueno, como este era un entroido, pois así, do pobo, e para o pobo, espontáneo, natural, que xorde, el deseu. Entón, pois, tampouco nunca se foi a fora a outros sitios, agás este municipio de Oencia, e no futuro non sei como irán as cousas. Polo de agora o que se centraba era unha cousa para este concello feita pola xente de aquí, recuperando os ritos, as tradicións que aquí había, a ver como van as cousas, dentro dunhos anos, se cadra, Claro. pois todo se andará. Pois sí, xa, bueno, xa tedes moito traballo co que tedes agora mesmo, tamén, mira, preguntan por aquí un pouco como eran as músicas, regueifas, etcétera, no voso Entroido.
Bueno, sí, sempre había letras de regueizas, efectivamente, letras satíricas contra o abuso de poder dos gobernantes, da administración, incluso da igrexa, en algúns casos. E as letras da regueiza, pois case sempre era unha liorta home-muller, masculino-feminino, sempre estaba esa presenza, esa fenda aí entre o masculino e o feminino, case sempre iban por aí. Había outras moitas, evidentemente, estaban os grindos que se están a recuperar na actualidade, que era unha cousa improvisada, natural, espontánea, que non sabes nin como che se ven á mente nun momento determinado, esa capacidade de reacción para contestar ao adversario que che está enviando aí unha mensaxe, vamos, é algo impredicible o das regueizas. Mira, din por aquí tamén Ditania, gracias Jesús, estamos parte das veciñas que organizan Véndote, encantadas e orgullosas de que contes así de ben. Di Óscar tamén, gracias por representar tamén o Entroido do Courel, dá gusto escoitarte o ben co contas e con tan bo criterio. E tamén, bueno, preguntarche quero dicir, como este entroido é tan diverso, non? Moitas ocasións aproveitades tamén, pois aproveitábanse materiais, bueno, roupa vella, cousas vellas. Non sei se conservades, pois, algunha máscara, algún material que poidamos ver hoxe. Bueno, aquí mesmo agora non teño, pero sí, todos nós que participamos de algún xeito nesta recuperación, gardanse as máscaras. De feito, xa houve algunha proposta de facer unha expo, en concreto nunha sala en Monforte de Lemos, de todo este traballo feito durante estes anos. Despois non se levou a cabo porque non era unha máscara propiamente representativa. Claro. Era un conxunto de máscaras. Entón, nunca se levou a cabo, pero tamén houve algunha iniciativa de facer unha expo con fotografías, que tamén sería interesante. Evidentemente, cada un garda a súa máscara, o seu traxe, vaise modificando ano tras ano, con novos materiais, con novas ideas, aportando cousas novas, sin perder de vista o pasado. Entón, pois aí está o traballo de todos estes anos, que xa van 5 ou 6, empezou no 2019 e aí está. E sobre todo tamén recuperando, a ver, o uso do zarrelo, tamén se vai recuperar o tascón e as estopadas, porque xa hai xente interesada en cultivar o liño, vanse empregar tamén eses subprodutos que se empregaban do liño, que non servían para confeccionar os tecidos, aproveitábanse para o entroido. Todo era unha reciclaxe continua, aproveitar os medios que había, e grazas a iso, pois este entroido ten unhas particularidades que non se atopa en outros moitos. Aquí faise con moi poucos medios, claro, pero o resultado é ótimo. Con cousas pequenas fanse cousas moi grandes ás veces. Claro, efectivamente. Efectivamente, pero mira, preguntan por aquí se contades con algún tipo de apoio por parte do Concello. Apoio por parte do Concello non houbo ningún. Isto foi unha iniciativa que xurdiu da AMPA, e despois uniuse aquí un grupo de veciñas e veciños, o resultado é o traballo de todo isto, apoios nin do Concello nin de ningún outro organismo. E tamén, entrando, bueno, nas últimas preguntas, non? E é que estamos vivindo
no territorio galego un proceso de recuperación de moitísimos entroidos, cada ano aparecen novos entroidos, este ano vai sair tamén, pois, despois de máis de 60 anos, o entroido de Aguas Santas en Cotobade, o ano pasado recuperaron os currumiños en Mos, entón, un pouco tamén todo isto ten unha parte positiva, non? Pero logo hai unha parte, digamos, que en algúns entroidos pois hai un proceso de masificacións, incluso de comportamentos, ainda que non son mayoritarios, non, negativos que afectan o rito que celebran no entroido. Entón, un poquinho, como vedes isto e se pensades que en algún momento pode afectar o voso e se máis ou menos tomades medidas pois para que evitar que se poida masificar, non? Bueno, quizáis aquí non se produza unha masificación porque o Entroido é unha festa amplamente celebrada en todo Galicia, que se celebra de xeito simultáneo. Entón, non creemos que isto leve a unha masificación. E tamén, por outra parte, aquí sí que se toman medidas, porque non nos gustaría tampouco unha masificación negativa. De feito, rexeitouse participar en programas, en diversas entrevistas de carácter sensacionalista que o único que farían pois botar por terra todo este traballo. Claro. Aquí non se lle pecha a porta a ninguén, por suposto, pero certos medios sensacionalistas pois sempre se rexeitaron, porque non conviña unha entrevista sensacionalista onde se presentase o entroido tradicional desta terra como unha especie de opereta barata ou algo feito por unhos aborixes que estaban aí a ver o que fan, o que din, o que contan, iso non, evidentemente. Aquí a porta está aberta para todos os que queiran interesarse por este entroido, pero tamén cas limitacións que marca a ética, o respeto e, sobre todo, identificarse con estas tradicións e con esta cultura tan rica que temos nesta terra, fuxindo deste carácter sensacionalista que algúns medios ofrecían. Claro, claro, efectivamente. Nós, por exemplo, un pouco, eu o que busco con estas charlas, claro, é fuxir precisamente diso e ter unha conversa na que poidamos coñecer, pois, ese traballo que facedes a xente da pé, un pouco o seu valor etnográfico, antropolóxico, histórico, non? Que eu creo que é o que os medios deberían de resaltar, non? Que é o fundamental, que a xente poida aprender, non? Efectivamente, que poida aprender e que podan sumar e que podan aportar. Aquí estamos para sumar, non para restar. Toda aportación será benvida, tanto dos medios de comunicación como de persoas que queiran achegarse a colaborar. Porque este é un entroido cun enfoque holístico, non é únicamente centrado na parte lúdica como outros entroidos ou outras celebracións anteriores ao 2019 que tamén buscaban pois, recuperar o entroido, pero cun enfoque lúdico, solamente centrándose na parte lúdica. E o entroido que aquí este grupo de veciñas e veciños tentou recuperar dende un principio, pois era ese, cun enfoque holístico, donde había outras cousas. Está a parte lúdica, que é moi importante, as máscaras, os traxes, poder confeccionalos cada un na súa casa, bueno, na súa casa ou nun obradoiro, porque este ano vai haber un obradoiro tamén de máscaras e mecos o día 21, os outros anos tamén houbo. Entón, pois, o que se trata é que cada un faga o seu traxe, que non sexa un traxe mercado nunha tenda, un traxe feito en serie onde te podes atopar 50.000 por aí adiante, senón que sea unha cousa única, orixinal, feita por ti, e cun enfoque holístico onde entran outras cousas, entra a gastronomía, entra a música tradicional, as cantigas desta terra, o baile tradicional, entran unha serie de cousas que se nos centramos na parte lúdica únicamente, todas estas cousas se perden. E este é un entroido cun enfoque holístico moi importante que abranxe todas esas cousas.
Xusto comentabas agora o tema, por exemplo, gastronómico, algo que me viña á mente agora é, por exemplo, nos vosos días en Entroido, quer dicir, hai algún produto, produtos que se coman, por exemplo, pois, no Entroido de Aguas Santas teñen o petote, a androlla, por alá por Viana do Bolo, non sei se, quer dicir, hai algúns produtos que sexan propios ou que sexan, bueno, propios non, pero máis típicos, non, desta época de Entroido. Sí, hai moitísimos. Eu, por citar algún, citaría, pois, por exemplo, así que se me veña á mente agora, pois a tortilla de touciño, que é unha receita que foi quedando esquecida, está aí, temos xa a receita orixinal, porque despois as receitas, co andar dos tempos, tamén se van incorporando novos ingredientes, novas maneiras de preparalas. Está o viño quente, por exemplo, que se empregou moito no Entroido, está a tortilla de patacas esnagadas, as roscas de fiuncho, bueno, non tería límite porque xa as cito todas, hai unha morea delas, cada unha máis interesante, e iso tamén é un alicerce importante na recuperación deste Entroido Claro. tradicional. Claro. E xa, bueno, últimas preguntas. Na actualidade, o voso Entroido, que días saídes? Por exemplo, este ano 2025, que días saídes e digamos que é o que facedes cada día? Pois sairase o sábado, o domingo, a unhas aldeas que aínda está por confirmar si se vai ou non se vai, porque aquí tamén se pregunta sempre nas aldeas antes de ir, non se presenta a xente ali sin preguntar, porque pode ser que haxa xente enferma ou que sufrise algún trauma familiar, algún problema importante, problemas de saúde, non se vai a ir ali a molar a ninguén. Aquí sempre se pregunta, entón, pois, houbo aldeas onde houbo pasamentos de xente importante fai pouco e preguntarase antes se se pode ir ali ou non. En principio sería sair o sábado, o domingo, por suposto, o martes, pois tamén ao fin de festa nesa aldea de Romeor, que a solta do Cuaño e a queima do Meco, e o luns, pois, queda así un pouco por perfilar aínda, como unha cousa sorpresa, ir a donde non se poda ir por outro motivo, ou que haxa pouco tempo, ou que quedase unha aldea onde o pediron expresamente, pois en principio sería iso. O cartel está para saír estes días, retrasouse un pouquiño, pero aínda sae a tempo e, bueno, agardamos que se poda cumplir con todos os percorridos, que o tempo axude, porque a climatoloxía tamén pode complicar as cousas, poden xurdir cousas de última hora, que sempre pasa, e hai que estar preparado para todo, e, sobre todo, sempre se pregunta antes de ir a un sitio, porque aquí non se pretende molestar a ninguén con estas celebracións, senón todo o contrario. Claro. Levar unha mensaxe de optimismo, de vitalidade, de esperanza, de ledicia, de ilusión, que a xente se identifique con este Entroido tradicional e que participen del, que se sintan a gusto e que, sobre todo, que teña continuidade no futuro, que a xente que veña detrás de nós saiba bueno, que se fixo isto precisamente en memoria tamén de tantos devanceiros que nos precederon, aos cales lles debemos tantos, porque se estamos hoxe aquí onde estamos, é grazas tamén a estas persoas que estiveran antes de nós, que o deran todo por nós, e nós tamén o daremos polos que veñan despois de nós. É que realmente no Courel hai unha riqueza cultural tremenda, non? Quer dicir, temos o Entroido, todo o que viu ora estes últimos anos co do apalpador, a nivel medioambiental tamén o Courel é unha reserva, bueno, importantísima, quer dicir, conserva a verdade que unha riqueza
cultural, medioambiental, etnográfica, etcétera, impresionante e case única, non? Efectivamente. En poucos lugares de Galicia e incluso do mundo enteiro se podería atopar a riqueza cultural que se atopa neste recuncho, porque ao final somos un recuncho, pero cunha riqueza cultural moi grande, moi original, porque aquí é propia da xente, non é importada de ningún outro sitio, é autóctona bueno, unha riqueza en canto a tradicións, a ritos, a nosa obriga como veciños e veciñas pois é manter esta riqueza que chegou a nós a través dos devanceiros que nos precederan. Nós temos esa obriga moral tamén de transmitila aos demais. Pois a verdade é que sí, e tamén un pouco xa para rematar, non? A xente pois que queira informarse un pouquiño máis sobre o que é o voso Entroido, en que consiste, non sei se contades, pois, non sei, algunha páxina web ou algún espazo no Sí, que poida informarse. sí, como che dixen antes, pois mira, diversos autores trataran nas súas obras sobre esta terra o tema do Entroido, de xeito máis resumido porque eran obras xerais, non eran centradas exclusivamente neste tema. Despois, a autora Vázquez Saavedra N, unha grande etnógrafa, amiga desta terra, namorada da xente, das súas tradicións, fixo un artigo interesantísimo, visitou a moita xente polas aldeas e publicou un deses traballos no número 3 da revista Candea, editada pola Asociación Fonte do Milagro, que está na rede, calquera pode consultar. Por outra banda, a Asociación Sociocultural Buraca das Grellas, que está a levar unha importantísima laboura de divulgación, tamén fixo unha recollida sobre o Entroido falando con xente maior que xa non está connosco, lamentablemente, porque a xente vai, somos efémeros, e hoxe estamos e mañá non. E tamén neste anuario digital onde se está a traballar nesto, pois tamén se recollerá un pouco todas estas actividades e toda esta recollida para que non se perda, porque a idea principal é que todo isto teña continuidade, non facelo únicamente, exclusivamente para hoxe, senón para o futuro, porque isto é algo que ten que perdurar aí no paso do tempo. E que igual dentro de 20, 50, 100 anos, pois dirán, esa xente que estivo nestes últimos anos recuperando todo isto, gracias a eles, hoxe seguimos a celebralo, seguimos a manter viva esa identidade tamén do Courel, non? Efectivamente, esa é a idea. Bueno, pola miña parte, a verdade é que nada máis, creo que quedou máis ou menos sintetizado o que é o Entroido, en que consiste, animar, como digo, a xente pois a informarse por todo o que ti nos tes comentado polas redes, e nada, pola miña parte, darche as grazas, a verdade é que foi unha conversa super interesante, sí que quedei alucinado coa diversidade que ten o Entroido do Courel. Moitas grazas. E nada, parabenizarvos por este proceso de recuperación e xa digo, e dar as grazas pois, por poder contar contigo un luns á noite. Eu quería, xa para rematar, transmitirche o agradecemento de todo este grupo de veciñas e veciños desta terra que están a traballar na recuperación do Entroido, polo teu respeto, polo teu interese, co que levaches esta entrevista, lexos de toda esta parafernalia sensacionalista que ás veces nos atopamos. Agradecemento ao cal tamén quero sumarme eu de xeito moi especial, foi un placer falar contigo, estar hoxe aquí, e desexando que todo isto teña continuidade no futuro. Moitas grazas por todo, por contar connosco, e aquí estaremos para celebrar
o Entroido un ano máis. Así será e o gallá que o Entroido do Courel viva pois moitísimos anos. Nada, Por moitísimas moitos anos. Como dicimos aquí en Caurel, sempre mellor e nunca máis mal. pois así é. Nada, moitas grazas e deixoche xa ir a cear que son as 9:30. Moi ben, grazas a ti. Gra Unha aperta. graciñas, unha aperta. Chao, chao, chao. Bueno, a verdade é que, bueno, vexo que estades a comentar xa polo chat, a verdade é que sí, que é unha conversa superinteresante, que dá para moito máis, non? Pero eu creo que quedou sintetizado perfectamente. É alucinante, eu, bueno, xa dende hai uns anos estaba a ler, non, sobre o Entroido do Courel, pero a verdade é que quedei alucinado hoxe coa súa diversidade e, bueno, é unha maravilla que tamén nun contexto complexo, non, que o despoboamento, pois que a xente saque adiante todas estas tradicións e que o gallá vivan por moitos anos. Nada, como sabedes, esta conversa queda dende xa subida no YouTube, pola mañá estará subida en iVoox, en Spotify en formato podcast. E estas jornadas continúan. Este mércores ás 8:30 estaremos en directo novamente con Rochi Novoa do Entroido, bueno, dos Farrumecos Sobradelo, en Xunqueira da Ambía. Vamos a falar con eles un poquinho sobre a recuperación do seu Entroido e nada máis. Os xoves voltaremos a estar en directo, falaremos sobre a figura ritualística do porco no Entroido e bueno, agardo poder contar con todas e todas vos. Nada máis, deixámolo aquí, tede moi boa semana e novamente graciñas por estar noutra conversa máis Orgullo Galego. Chao e boa noite.